O Comité Clínico deixou desta volta boas novas para a hostalería. Coa mellora da situación epidemiolóxica en prácticamente toda Galicia redúcense as restriccións. O toque de queda mantense ás 10 da noite, pero bares e restaurantes poderán pasar de pechar ás 6 da tarde a facelo ás 9 da noite. Temos que evitar un repunte de contaxios e unha cuarta ola, que, como saben, empeza a ser un risco certo en algúns países da Unión Europea. Os reitero que os galegos maioritariamente están actuando cada vez con maior responsabilidade e que o proceso de apertura gradual, medido e paulatino debe de seguir. Esta medida aplicarase en prácticamente todos os concellos galegos. Ademais, en todos os municipios da nosa área de influenza, excepto Pontecesures, a hostalería poderá incrementar a súa capacidade. O interior pasará do 30 ao 50% e o exterior do 50 ao 75%. Non lles oculto, por suposto que nos gustaría ir máis rápido. A todos nos gustaría ir máis rápido. Pero tamén creo que o máis responsable e o máis eficaz é actuar con cautela para poder iniciar e ampliar procesos de apertura sin volver cara atrás. Estas medidas entrarán en vigor na medianoite do venres e súmanse a outras aprobadas para toda España para a Ponte de San Xosé e para a Semana Santa, como a prohibición de reunións en domicilios entre persoas non conviventes. Si poderá haber encontros ao aire libre en locais hostaleiros, ata 6 persoas en exteriores e 4 en interiores. Tamén se mantén o peche perimetral en Galicia. Será unha Ponte de San Xosé distinta que nos gustaría. Non imos a poder facer todo o que queríamos, pero seguro que imos a facer moitísimas máis cousas das que fixemos na Ponte de San Xosé o pasado ano. Sei que o Día do Pai é unha data sinalada para as familias, pero o mellor regalo para celebrar o Día do Pai é celebralo o próximo 19 de marzo do ano 2022. O Comité Clínico reunirase a vindeira semana para decidir se estas medidas estarán en vigor durante a Semana Santa.